igual se escoita sin micrófono. Boa tarde, moito obrigado pola vosa presencia. Hoxe vamos tratar o tema Castelao e os actos que se realizaron o 28 de xullo de 1984 con motivo do traslado dos restos desde Bos Aires a Galiza. Hai que situar o seu traslado nun contexto moi importante naquel momento para o nacionalismo, que son nos anos 80-85, por varios motivos. Un deles é a creación, a reformulación do Bloque Nacionalista Galego, coa creación, efectivamente, do Bloque Nacionalista Galego. E logo o impulso dos partidos españois en destruir e minorizar o nacionalismo. Así é a expulsión dos primeiros parlamentarios nacionalistas no Parlamento galego por negarse a xurar a Constitución, nun acto tremendamente antidemocrático e que nos deixaron os votantes nacionalistas sin representación e sin voz. E o segundo feito importante desa década é a prohibición de entrar na Praza da Quintana coas manifestacións do 25 de xullo, Día da Patria Galega. Unha vez máis, quérense evitar que o nacionalismo celebre o Día da Patria Galega na cidade de Santiago de Compostela. Este acto foi prohibido baixo o goberno, naquel momento presidido por Felipe González, e con maioría absoluta no Parlamento español. E o terceiro acto para eliminarnos definitivamente o noso pensamento e o noso persoeiro máis interesante do nacionalismo do século XX é a traída dos restos de Castelao. E a traída dos restos de Castelao aproba o Parlamento galego e pretenden traer os restos de Castelao sin que o pobo galego teña o mínimo conocemento, nunha operación oculta, secreta, e ao mesmo tempo pretenden, coa traída dos restos de Castelao, dicer que Galiza xa está normalizada, xa ten o seu poder político a través do Estatuto de Autonomía. O nacionalismo, cando nos enteramos e cando sabemos naquele momento que o Parlamento galego ten aprobado a traída dos restos de Castelao, empezamos a realizar e a explicar por todo Galiza o que significa isto e concluímos nunha manifestación o 24 de xullo dese ano, do 1984, na cidade de Santiago de Compostela. Parécenos efectivamente indigno e contrario mesmamente ao pensamento de Castelao, porque el mesmo tiña dito que quería volver a Galiza, pero cando Galiza fose unha Galiza soberana, a máis de querer matar o seu pensamento. Por eso o Bloque Nacionalista Galego opúxose con toda a súa forza, con toda a súa capacidade a esa maniobra de adulterar o pensamento de Castelao. Tamén hai que explicar agora, porque non só os feitos, senón tamén a persona de Castelao. Castelao empeza a formar parte do nacionalismo na primeira asamblea nacionalista que hai en Lugo, que é no 1918. E a partir de aí, a súa vida, o seu traballo e a súa acción están destinados claramente a conseguir unha Galiza soberana e unha Galiza onde a súa poboación poda vivir mellor. Castelao é eleito diputado xa no ano 31, logo é exportado, é enviado a Badaxoz, e no ano 36 é de novo eleito diputado, sendo o diputado con máis votos de todo Galiza, que alcanza máis de 100.000 votos. Tamén hai que dicir que Castelao non é asesinado, como foron os seus compañeiros, caso de Alexandro Bóveda pola ditadura franquista, porque se atopa lonxe de Galiza. De estar en Galiza, Castelao sería
asesinado polos herdeiros desos que o quixeron traer e enterralo no panteón de galegos ilustres. Castelao non está na guerra civil, porque efectivamente vaise para o exilio, pero sigue combatindo e denunciando a guerra civil a través de seu álbum de Atila en Galicia e Galicia Mártir, que son imágenes brutales, rotundas, da actitude cruel e dos asesinatos que se realizan despois da guerra civil en Galicia polo bando fascista. Por eso Castelao tamén sigue esa contribución é fundamental para entender parte da guerra civil do golpe de Estado, mellor dito, na Galiza. No ano 1944 vai salir a primeira publicación do ideario e da demostración palpable e concreta de por que Galicia ten e é unha nación. Ali Castelao detalla con claridade, nese sempre en Galiza, que Galiza é unha nación por ter un idioma propio, por ter un territorio propio, por ter unha economía propia e por ter unha psicoloxía propia. Eso é fundamental ler a Castelao para entender que Galiza é unha nación. Tamén Castelao no sempre é, ademais, Castelao vincula o seu nacionalismo desde sempre con unha actitude e cunha acción antiimperialista. Non se pode ser nacionalistas se non somos antiimperialistas. Castelao, en propias palabras, sempre dixo que o imperialismo tiña fracasado. Teñen efectivamente ganado batallas, pero o futuro non está nas maus deles. Tamén Castelao vai criticar en Alba de Gloria o Estatuto de Autonomía e demostrar as súas limitacións para demostrar que non é a opción para o nacionalismo. Alba de Gloria, que publica efectivamente no 1937 e que é algo tamén digno para ler. Castelao, como sabedes, acaba morrendo o 7 de xaneiro de 1950 na Habana. En Bos Aires, efectivamente. Perfecto. Cando se monta xa definitivamente a traída dos restos a Galiza, o nacionalismo organiza, efectivamente, todos os actos obedecen ou se organiza o seu recibimento de repulsa en Santo Domingo de Bonaval, no Museo do Pobo Galego. Ali, efectivamente, concentrámonos centos de nacionalistas que abarrotamos as plazas e as rúas que conducen a Santo Domingo de Bonaval. As beiras rúas están tomadas por balas metálicas, pero tamén por balados da policía. Temos que esperar moito tempo a que chegue o cadaleito cos restos de Castelao, xa que previamente dícese que houbo unha ameaza no avión que trasladaba os restos de Castelao, unha ameaza de bomba, mas tamén outros pensamos que se produce ese retraso para ver se os nacionalistas desistimos do noso intento. Cando Castelao, o coche que trae os restos de Castelao e se aproxima á entrada da rúa de Bonaval, as persoas nacionalistas ali concentradas pretendemos achegarnos, efectivamente, ao cadaleito de Castelao. Nese intento de aproximarnos aos balados que hai colocados nas beiras rúas, mermamente parte da policía, hai un confronto violento, tremendo, donde a policía, coas súas artimañas da etapa aínda franquista, non deixa de actuar dunha maneira tremendamente brutal
malla en nós, solta, lanza pelotas de goma, lanza botes de fume e o enfrentamento vai durar máis de media hora, até que efectivamente acabamos retirándonos e é cando o cadaleito de Castelao tremendamente entra arroupado e custodiado por a Policía Nacional, aqueles descendentes dos herdeiros dos que o quixeron asesinar e asesinaron aos seus compañeiros, entra en Santiago, en Santo Domingo de Bonaval. Hai que dicir que este feito tuvo gran trascendencia en Galicia e aínda hoxe se pode observar nas páxinas de internet gracias ao papel activo que tuvo naquel momento a compañeira Teresa Navaza, que era a que daba os telediarios da televisión española en Galicia, que o transmitiu íntegramente. E iso está, e o podedes ver que está documentado en internet. E ali se observa efectivamente a resposta, a capacidade do nacionalismo para oporse a tal maniobra indigna e macabra. E por fin tamén dicer que houve persoas que foron efectivamente que recibiron moita malleira, algúns tiveron que pasar polo hospital. Tamén dicir que se incoaron expedientes e multas, unha das cales no expediente acaeceulle a Francisco Rodríguez, que anos máis tarde ten que ingresar na prisión de Coruña e que é absolto gracias tamén á presión do nacionalismo. E tamén hai que dicir que Castelao, sempre xa para rematar, Castelao foi un patriota, é un patriota que é moi necesario coñecer e que foi un home tamén, como comentaba antes, moi antiimperialista. E moitas gracias e cedolle a palabra aquí a Xan Carballo. Gracias, Manolo. Escoítase, non o poñemos fora da cámara, sí. Había anos que non estaba contigo, pero lembro-te desde que era rapaz, cando cheguei a Ourense a estudiar, con 17 anos. Eu fixen, realmente, na condición do que estou aquí hoxe, eu creo que é porque fixen unha exposición no Museo de Pontevedra, agora está aberta no Museo do Pobo Galego, sobre esa xornada do 28 de xuño do ano 84, a traída dos restos de Castelao, que é unha xornada que ten moitos significados políticos, apuntou algúns aquí tamén Manolo, pero preferín facer da mesma maneira que en Pontevedra había, antes da exposición das fotos, unha especie de pequeno preámbulo de documentación, porque no Museo de Pontevedra onde está guardada unha gran parte da obra de Castelao, moita dela exposta hoxe felizmente na exposición continua, e tamén por lembrar en fotografías algunhas do percorrido biográfico de Castelao que apuntou Manolo. Esta foto que é das pouco coñecidas, non recuperámola porque a trouxe unha muller que estaba en Venezuela, é da viaxe a Bretaña. Da viaxe a Bretaña no ano 21, está posando diante dunha das cruces de pedra na Bretaña que recreou no seu famoso álbum. E depois estas dúas fotos que son tamén dous símbolos moi importantes da época. A da esquerda é a o retrato que lle fixo Pacheco. Nos en Anos de Terra tiñamos unha teima nos anos que empezamos a traballar con intensidade estas cousas, que era darlle corpo gráfico ás figuras políticas que, por outro lado, falábamos dela, pero pouco se coñecía delas. E iso fixerase un cartaz que depois circulou con moita profusión, o retrato este de Pacheco, que además é un retrato precioso, moi do estilo dos anos a mellor 20, e este outro retrato, que debe ser máis ou menos da mesma época, que é de outro fotógrafo tamén moi famoso, Pintos, de Pontevedra. Pero quería unha das cousas que me parece que é importante resaltar é que Castelao en ese tercio inicial do século XX, creo que non é aventurado decir que era
o personaxe máis popular de Galicia. Pero non porque sexamos, o mellor, afíns a súa maneira de pensar, sexamos nacionalistas e o vexamos como un símbolo, como un pai do nacionalismo galego, sino porque realmente era popular. É dicir, el aparte da súa obra pictórica, sabedes que profesionalmente era médico, el tiña unha lista non sei se tiño aquí anotado, de profesións que realmente ele exerceu, porque realmente el era médico, foi diputado, en fin, que tivo unha multitude de empeños políticos, ensaísticos, literarios, e ao mesmo tempo tiña unha obra artística na que el dedicoulle un tempo aos cadros de grande formato, pero ao mesmo tempo tratou de dar unha visión da arte distinta. O seu famoso libro Diario de 1921 é un pouco como el vai a aprender das vanguardas en Europa e vai adoptando tamén outros, hai cadros menos conhecidos, por exemplo, este como de unha Faunalia, chamase esta serie de obras, pero era realmente popular porque donde exercía o humorismo gráfico con intención política eran os grandes diarios do momento. Exerceu no Faro de Vigo, en El Pueblo Gallego, creo que en el Noroeste tamén ten dibuxos, moi ocasionalmente creo que na Voz de Galicia chegaron a publicarse algo, e eran realmente dibuxos moi editorializantes. Pero eran dibuxos, como decía antes, de intención política, era un humorismo moi moderno nese aspecto, non? Na nosa terra, lóxicamente, tamén era o boletín das Irmandades da Fala, posteriormente do Partido Galeguista, e aí tiña tamén dibuxos con unha gran carga política. É verdad que cando se quixo, digamos, unha das mecanismos de manipulación do pensamento de Castelao máis grandes que vivimos todos, vívese incluso en certo sentido hoxe en día, son dous. Un é de arrinconalo e considerar a parte política del marxinal, como dicindo algo xa a esquecer, e destacar a parte artística. É algo que el mismo rexeitou, además explícitamente, dixo que querenme tratar de artista como un estupefaciente, é dicir, como unha maneira de ocultar realmente o fondo do que é o meu pensamento de fondo, que alimenta tamén todas as miñas decisións no ámbito literario, no ámbito das decisións sobre a lingua, as decisións sobre política propiamente. Eso eu creo que foi unha pauliña que estivo sobre el, que está a veces sobre el, pero que creo que finalmente consíguese evitar e se consigue evitar, además, o esquecemento da súa obra. Hai unha singularidade que vemos agora que, cando se funda o Día das Letras Galegas, no ano 63, Castelao, a primeira celebración é a Rosalía e a segunda é a Castelao no 64. Claro, cando se celebra no 64 ten unha certa importancia para o antifranquismo, pero claro, a obra de Castelao non podía sair porque estaba prácticamente toda censurada, non? Entón, digamos que o impacto social que podía ter nun momento de celebración con liberdades non ten nada a ver con eso. De maneira que era fácil que a figura de Castelao, pasados tantos anos da súa morte, cando, por exemplo, se restaura o proceso democrático no 77, pasaban 27 anos desde a súa morte. E, sin embargo, aínda outro día recoñeceuse algo que eu creo que, aínda que sexa un reconocemento moi formal, o de nomealo, o de recoñecelo como o primeiro presidente de Galicia. Porque ese empeño de Castelao e dos compañeiros de xeneración deles de montar unha organización política nacionalista, que é o Partido Galeguista naquele momento, anteriormente as Irmandades da Fala, era a de facer un partido de un amplio espectro ideolóxico. De feito, o Partido Galeguista había xente de moi á esquerda, como, por exemplo, Víctor Casas, e xente máis de menos esquerda, por decirlo, podía ser o propio Castelao, Alexandre Bóveda, hasta nun momento dado Otero Pedrario, que estaría máis na ponla esquerda. E, sin embargo, conseguiran manter sobre esa organización política un corpus de idea que os unía. E o empeño fundamental naqueles anos de Castelao foi marcarse un horizonte político viable, que era que, cando se restaura a República, conseguir que os dereitos nacionais de Galicia foran reconocidos naquele momento con un estatuto de autonomía. A pelea de Castelao, sabes que foi diputado nas primeiras Cortes, esta foto é no 25 de xullo en Compostela, creo que no ano 33, foi a aprobación dese estatuto. Eses cartéis, que algúns coñecemos, este quizás sea un dos máis famosos, esa propia campaña de cartéis
participan os mellores, participa Castelao, participa Luis Seoane, Díaz Pardo creo que tamén ten algún cartaz, ainda que ele era moito máis novo que todos eles, non? Foi a antesala, se pensamos que ese plebiscito popular, por eso se lle recoñece como presidente de Galicia, no sentido de que estaba chamado, quizá por esa popularidade extrema que tiña, a ser o primeiro presidente de Galicia, nos términos que se aprobaban naquela autonomía integral, que así se denominaba naquele momento o estatuto aprobado, non? E ese estatuto cataliza, por así decirlo, o golpe de Estado do 36. É un estatuto que lle obrigan a ter un quórum e incluso un número de síes enorme, e, sin embargo, pasan esa aduana e apróbase masivamente. É o 28 de xuño. Non pasaron nin 20 días apenas e é cando se produce o golpe de Estado. Como decía Manolo, cando van a entregar o estatuto ás Cortes, Castelao é dos que forma parte do grupo, entre eles tamén iba Ángel Casal, o alcalde de Santiago. Algúns volveron a Galicia, costoulles a vida, como é o caso, efectivamente, de Ángel Casal, que foi asesinado apenas un mes despois nas cunetas das aforas de Santiago, era o alcalde de Santiago, o Alexandre Bóveda, que xa non foi, cando era realmente a alma mater, con Castelao, daquel partido galeguista. Un partido galeguista que, para situar nunha opinión pouco interesada, que é a de Xavier Castro. Xavier Castro fixe un libro importante, está editado na Diputación de Ourense no ano, creo que foi no ano 83, 84, que é o galeguismo na encrucillada republicana. E decía que o nivel de afiliación do Partido Galeguista, ao nivel, a rapidez, porque a capacidade de Bóveda, que é moi recoñecida, de organizar, era tan intensa que ele decía que en apenas 6-7 anos a progresión que estaba tendo a afiliación do Partido Galeguista en Galicia podería acadar realmente o nivel dun partido xa con moitos máis anos de experiencia que era o Partido Nacionalista Vasco. Quer decir que o horizonte que se abría naquele momento era moi importante. Trúncase todo isto co golpe militar, decimos que estalla a guerra, Galicia sufre unha represión directa, é dicir, cando se di que en Galicia non houve guerra, é a realidade. En Galicia realmente o que se produciu o éxito inicial do golpe militar, tamén hai que decirlo, eliminando incluso algúns mandos militares que eran fieles á República, como pasou en Ferrol, e Bóveda, digamos que é o símbolo desa Galicia mártir. Así o elexiron despois en América, por eso se elixiu a data do 17 de agosto como esa data simbólica. E este é un dibuixo de Castelao na prensa, como vedes xa acabada a guerra, na prensa americana. Castelao marcha ao exilio, este é un dos pasaportes que tuvo a utilizar, e pasa unha situación tremenda, porque durante a guerra unha das funcións de Castelao, enviado pola propia República e ben intencionada del, foi tivo varias estancias, tuvo unha estancia en Cuba, tuvo unha estancia en Estados Unidos. A de Estados Unidos debeu ser dunha intensidade, hai algunha fotografía, esta fotografía, por exemplo, era dos mítines, deu como 40 mítines, algúns multitudinarios. Cando falamos de multitudinarios, falamos de miles de persoas. Unha das persoas que está aí, está Virginia, lógicamente, a súa dereita, e a súa esquerda está Luis Soto, que foi o que o acompañou. Tan forte debía ser a influencia de Castelao, sabedes que desa época é cando fai os dibuixos de guerra, que conseguiu a CIA colocarlle ao lado unha espía, é dicir, unha das que acompañaba a Soto e a Castelao era unha muller que despois creo que morreu aquí en Galicia nos anos 70. Esta historia tena contado moi ben Isaac Díaz Pardo, da preocupación do peso que tiña Castelao ali. E, sin embargo, veu a correspondencia daquela época, ten unha gran parte política, pero depois ten a gran parte de que vai ser de nós, é dicir, non tiñan medios de vida, era un exilio realmente moi duro, non sabían en que país iban a poder estar, e finalmente el, despois de dubidar, acabou indo a Argentina. Hai aquí ahora unha foto tamén de cando está en Cuba. En Cuba participa tamén moi intensamente nunha campaña para elexir o Centro Galego da Habana e o de Buenos Aires eran centros galegos que había miles de persoas, non? Entón, a capacidade de influir neles para que o franquismo non tuvera forza provocaba grandes enfrentamentos. E aí Castelao dedicouse a facer unha gran campaña, ten dos mítines que dá en Cuba. Son mítines que as fotos que hai, non hai grabacións, unha pena, pero
eran multitudinarios. Unha vez recordo que decía Paco del Río, unha vez preguntáballe, falando estas cousas con él, decía que os mítines de Castelao eran moi emotivos, é dicir, realmente, algúns que se coñecen, a propia Alba de Gloria, non? E ele decía que a particularidade de Castelao era que escribía os discursos e memorizábaos, de maneira que non había nada improvisado, é dicir, el tiña un sentido do humor e unha capacidade de emocionar, e unha capacidade, pero realmente era unha cosa que ensayaba, que traballaba, era un bo orador, pero a mí era un bo orador que traballaba o contido do que iba a decir, non? Decía que despois desa etapa dubidosa de onde instalarse, acabouse instalando en Bos Aires, e en Bos Aires e máis en Uruguai prodúcese un acontecemento. Primeiro, hai un grupo de xente que consigue amparalo e darlle un certo medio de vida con dificultad. Se digo que parece mentira, non? É dicir, un home que sabemos que o expediente de incautación de bens que lle fixeron en Galicia era atroz, estuvo exposto aí en Pontevedra. Recuperouse, hai unha edición facsímil del. A multa era, non sei agora o equivalente, pero a moitos millóns de euros. É dicir, incautaronlle todo o posible. Hubo a sorte de que por unhas e por outras salvouse moito dese material, outro perdeuse, material gráfico, material persoal, estaba en Pontevedra. E cando vai a Argentina, ten, por un lado, unha certa vida profesional que intentará, pero sobre todo que ten unha dedicación política, e as famosas cartas de América, que eran as cartas que el dirixía, eran cartas de resistencia e de radicalización política. É dicir, el era un feroz antimonárquico, como todos os da súa xeración, e discutía moito, e aí é onde empeza en eses anos a manifestarse unha discrepancia cos galeguistas que quedaron no interior. Nunha situación moi difícil, eso é incontestable, é dicir, unha cosa é a discrepancia política que era moi forte, e outra cosa é saber que a xente que quedara aquí tamén estaba moi perseguida, non? E el ali fai, por exemplo, cando está pintando as carautas dos vellos non deben namorarse, e esta é unha foto do despacho onde exercía a veces a dirección do Consello de Galicia. O Consello de Galicia é o gran emprendemento político de Castelao e o que lle creou máis controversia co interior, porque era unha especie de, eles chamaronlle formalmente fideicomisariado do goberno galego que se podía formar, e intentou non formar cos diputados dos distintos partidos que estaban exiliados. Estaba Elpidio Villaverde, estaba Antón Alonso Ríos, estaba Suárez Picallo, estaba él, e o emprendemento que eles tiñan, isto vai ter relación co que vexamos despois da xornada do regreso dos restos de Castelao, era, el decía, nós non queremos volver a Galicia. Sabes que hubo un momento que hubo unha gran esperanza que cando acabara a Guerra Mundial poderan botar abaixo tamén que a dictadura. O que pasa é que interesoulles manter o goberno dictatorial, igual que se mantuvo en Portugal. Portugal directamente aparece xa nos socios fundadores da OTAN, e co goberno español, a partir do 56, fan os acordos das bases militares cos Estados Unidos, e tardan como 20 anos en que se normalice. É dicir, non lle interesaba un país ou un estado onde houbera oposición política forte. Os que quedaran aquí discrepaban moito de Castelao, porque Castelao falaba de que habría que restaurar unha república na que houbera unha república federal ou confederal, na que as nacións do Estado tuveran un poder político, é dicir, a defensa do dereito de autodeterminación. E el chegou a formar parte dun dos gobernos da República no exilio, que presidía Giral. Aí xa se lle manifestou a enfermedade, en certo sentido, inda que vemos unha persoa xa maior para como son as persoas desta edade hoxe en día. Aí Castelao pode ter 64 anos, pode ter a edade miña. E, sin embargo, son fotos que xa ve aquelas do principio, xente moi castigada pola historia, por outro lado, non? Castelao xa está enfermo, volve, e realmente era unha enfermedade, se hoxe xa era un cancro de pulmón xa moi avanzado e non pudo sair del. Vou ler ahora nun momento un texto de como, cando se produce a morte de Castelao, se trata, este é un dos dibuixos que todos coñecemos, que é a derradeira elección do mestre,
donde a persoa retratada todos identificamos perfectamente a Alexandre Bóveda. Ten un simbolismo grande porque ten un sentido político. Sabedes que cando se trouxo aquí hai pouco ese original que hai, que pintou el en formato grande, este é o formato dun dos álbumes de guerra, non sei se de Atila en Galicia ou de Galicia Mártir. El ten un cuadro de gran formato, está ali no Uruguai. E cando se expuxo aquí, unha maneira de minusvaloralo foi decir, por parte daquela era presidente da Xunta, o ben coñecido por todos nós, Núñez Feijóo, veu a situar isto como un gran homenaxe á pedagogía, a relación do mestre, que é unha desas maneiras, son desas manipulacións que son de burdas que son unha risa. Cando en eses álbumes, todos coñecedes, hai dibuxos tremebundos como este, non? Ten relación isto, porque despois vamos ver que cando regresa a Castelao, o primeiro momento que chega a Galicia tamén chega rodeado de tricornios, non? O entorno de Castelao, non collín ninguna foto, o entorno de Castelao en Buenos Aires debeu ser algo espectacular, non? Outro día había unha crónica, non sei se era na Voz de Galicia, recollendo da prensa da época, creo que falaba dunha dúcia de carruaxes de cabalos con flores, aparte dunha moitedume de xente, e vale moito de contraste para o que despois se viviu aquí nese regreso do ano 84. O regreso do ano 84, eu creo que hai que situalo tamén nunhas coordenadas políticas que algunhas xa se explicou tamén Manolo, pero cando morre Castelao no 50 hai unha circular da Dirección de Prensa Ministerio en aquel momento, non sei se chama de Información, que decía así, e se refería justamente a este tipo de dibuxos. Decía, habiendo fallecido en Buenos Aires el político republicano y separatista gallego Alfonso Rodríguez Castelao, se advierte lo siguiente. La noticia de su muerte se dará en páginas interiores y a una columna. Caso de insertar fotografía, esta no deberá ser de ningún acto político. Se elogiarán únicamente del fallecido sus características de humorista, literato y caricaturista. Se podrá destacar su personalidad política, siempre y cuando se mencione que aquella fue errada y que se espera de la misericordia de Dios el perdón de sus pecados. De su actividad literaria y artística no se hará mención alguna del libro Sempre en Galiza, ni de los álbumes de dibujos de la Guerra Civil. Cualquier omisión de estas instrucciones dará lugar al correspondiente expediente. Claro, ningún medio se atreveu a saltala e o único que se chegou un pouquiño a sobrepasar ese tamaño foi o suplemento de La Noche que coordinaba Borobó en Santiago, un periódico que se editaba en Compostela, e supuxo o cerre dese suplemento entre 2 ou 3 semanas despois. Era un artigo que publicaron moi medido, moi apenas sin saltarse nada desto, de Valentín Paz Andrade. O consentimento desto era, como podedes imaginar, mínimo. E, de feito, estes álbumes, Galicia Mártir, Atila en Galicia e Milicianos, conoceros en Galicia no ano 77. A primeira edición, no 76 e 77, é unha edición pirata. Digo pirata porque ele non pediu permiso e fixo ben. De Acal, a editorial Acal, que todos foi como coñecimos eses dibuxos. Era unha reproducción moi mala, porque reproduciu de unha reproducción dunha reproducción. Cando eran uns dibuxos que se estenderan por todo o mundo. Cando estuvo en Pontevedra esta exposición, puxéronse a edición que se fixo en China, naqueles anos, pero fixérase edicións, os responsables de parte destas, dunha delas, me parece que de Atila en Galicia, era da CNT, e expuxérase por todo o mundo. E teñen aínda moitos deses dibuxos a forza que ten unha obra universal no sentido con lectura para calquera. De feito, sabedes que se publicara con, creo que estaba tamén en inglés, os PES en algún dos álbumes que se editara e en francés. Pero, en todo caso, tiña a forza e mantén a forza do compromiso contra a guerra que sempre é actual e hoxe volve a ter unha actualidade tremenda, non? É dicir, por ese sentido, a obra de Castelao é de permanente actualidade, independentemente dos anos que pasaron. Unha gran parte da obra de Castelao, e hai unha parte que entendela no contexto da época, cando fala do caciquismo, podemos entendela, pero temos que facer un certo esforzo, non? Cando chega a restauración e eu por iso quería facer unha comparación dos outros regresos de persoas importantes do exilio. É verdade que Castelao regresa morto, regresa ao corpo de Castelao, despois dese enterro multitudinario.
pasan 34 anos que se produce ese regreso. Pero hai dous regresos cos que podemos situar que eran os dos presidentes de Cataluña e máis do País Vasco que respondían á mesma situación xurídica que tiña o Estatuto Galego, é dicir, do que eran os seus presidentes ben en activo, ben no exilio ou ben in pectore, como podía ser o caso de Castelao. O de Torradellas coñécese moito porque é da famosa frase de cando chega á praza de San Jaume en Barcelona, estaba abarrotada, ele xa pasara por Madrid a negociar con Adolfo Suárez e ante aquela praza ateigada de xente dá o seu famoso berro ya soca aquí, non? A de Leizaola, Jesús María Leizaola, que era o presidente vasco no exilio, non se produce hasta o 79. As datas son significativas, porque as primeiras eleccións foron o 15 de xuño do 77. En o 79 a Leizaola. E Leizaola regresa e organiza un acto no estadio de San Mamés con 42.000 persoas. Castelao, o regreso de Castelao. Apuntou algo Manolo, pero hai que lembrar algúns aspectos. É verdad que hai unha contradición dolorosa, en certo sentido, manifestouse tamén aquela tarde ali en Santiago, que no Parlamento galego naquele momento había 4 diputados nacionalistas. Bautista Álvarez, Lois Diéguez Vázquez, Claudio López Garrido e Camilo Nogueira Román. Había algúns diputados que xa se negaban desa denominación nacionalista, que eran os capitaneados, por así decirlo, por Ramón Piñeiro, que estaba integrado nas listas do Partido Socialista e, por así decirlo, era a antítesis política dentro dese debate con Castelao. Producese unha proposta de regreso e sempre se di, digamos, de determinadas instancias se di por acordo unánime do Parlamento. E, efectivamente, iso é unha verdade que non se pode contradicir, foi un acordo unánime do Parlamento, pero claro, que no Parlamento, de 75 diputados, só podían votar 72, porque 3 foran expulsados. Foran expulsados, non o lembrou Manolo, pero dunha maneira moi particular, porque eran diputados que levaban exercendo un ano. Foron expulsados en outubro, novembro do ano 82, foron elegidos no ano 81. E é unha das consecuencias dos pactos que se firmaron o 23F para salir daquel, de atar aquel tipo de situación democrática, atala e poñerlle límites moi grandes. E o nacionalismo galego, aquela maneira de concebilo, estaba realmente mal vista. Hai unhas semanas podemos ver unha cousa que está entre o rigor histórico e a desvergonza política e humana, non? Un artigo de Xosé Luís Barreiro Rivas, que era vicepresidente da Xunta, dicindo que aquela expulsión fora unha cobardía de todos os que o expulsaron, incluído ele. Pasaron 41 anos para que se dixera eso, é dicir, que se recoñece que esa unanimidade, cando menos falsa ou polo menos moi viciada, non? Bueno, o asunto que se chega ao día de autos. Nós, en a nosa terra, fixéramos esta outra edición. Fixemos 2 edicións. No ano 82 fixemos esta edición. Esta é unha edición dun libro, dunha publicación da nosa terra que se fixera en Buenos Aires, coordinada por Luis Seoane, preciosa, donde se recolle a vida de Castelao, se conta toda a súa obra política, a súa artística, se fai a crónica con fotografías de todo daquele enterro multitudinario. E nós fixemos desta revista, que ten como 90 páxinas, fixemos unha edición, fixemos 2 edicións. Eu teño orgullo de que esta publicación permitiu que toda esa iconografía de Castelao se coñecera masivamente. Foi unha publicación que tuvo un éxito rotundo. Volvimos a reeditar no ano 97, nun dos aniversarios, é dicir, que é unha publicación que está en moitas partes, cando é extraño que ese tipo de publicacións históricas teñen esa difusión. Aquí tuveron nas 2 edicións, na do ano 82 e nesta do 97. E ahora entraríamos, vamos cambiar de arquivo, xa na xornada de autos, que foi o 28 de xuño. O 28 de xuño decía antes díxome se está o dereito, sí. Decía antes Manolo
está ben escollido. Hai que recoñecer que a data está ben escollida, no sentido simbólico. É dicir, se o estatuto é aprobado e plebiscitado nun acto democrático 28 de xuño do ano 36, escoller simbólicamente que Castelao regrese nunha data, por así dicirlo, que lle dá continuidade a ese proceso, é importante. Pero a efectos de movilización popular, de que aquelo fora un acto masivo, tiña un problema. Este era un día laborable. Entón, un día laborable é moi difícil mobilizar a xente. A xornada foi, como explicou antes Manolo, moi curiosa. Por un lado, houbera un debate previo de onde se enterraba Castelao. A xente de Rianxo, depois lerei un pequeno textiño, se o trouxen, que creo que sí, do que era alcalde de Rianxo naquele momento, Xosé Bravo Frieiro. A xente de Rianxo quería que se enterrara en Rianxo, non había unha vontade especial de onde enterralo, non? A proposta do Parlamento era leválo ao Panteón de Galegos Ilustres, que era un panteón moi reducido con 4 persoas, Rosalía, Fontán, Cabanillas e máis... se non sei outra. No, bueno, son 5 persoas que están ali, enterrar con Castelao, porque Castelao sería a quinta, foi a última, e parece difícil que vaya a haber outra persoa. Digo que se escolleu esa data e se escolleu ese día. E se o pensamos retroactivamente, ese día tería pasado sin pena nin gloria, ou pasaría moi rápido, porque por parte da Xunta, unha vez decidido que non se enterraba nin en Pontevedra, que tamén houve quen reclamou, Paz Andrade era dos que decía que había que enterrar en Pontevedra, porque foi onde levara o grosso da súa vida, nin en Rianxo, vais a Santiago. E en Santiago, xa digo, non hai ningún tipo de chamamento público a que se moviliza a xente. E hai 3 persoas, citou antes Manolo, a Tereixa Navaza, que é indubidable, que é unha das figuras polo simbolismo da súa voz e polo que sucedeu naquel día. Pero eu creo que non sería xusto decir, e agora vou ler un textiño dentro dun momento de Tereixa Navaza, que outra das persoas clave, fundamental, heroica incluso, tal como foron as cousas que pasaron ese día, é Alexandre Cribeiro. Alexandre Cribeiro era un home ao que lle asesinaran ao pai, tamén, no 36, e era naquela altura o director da Televisión Española en Galicia, cineasta coñecido, poeta, e tomara a decisión e preparou con moito cuidado toda aquela transmisión. Eu creo que en toda a transición política, bueno, minto, desde a morte de Franco até hoxe, é posiblemente o único acto político de masas ou na rúa que se transmite íntegramente en directo. Non hai nada semellante, decir, nada, e que además que se manteña no tempo a pesar das presións que foron feroces. O gobernador civil chegou a entrar no despacho de Cribeiro e a ameazarlo que cortara o sinal da televisión. E el, contra vento e marea, mantuvo ese sinal. Entón, non houve chamamento, pero a preparación, e agora vamos contar algúns aspectos, a medida que vayamos vendo as fotografías do que está filmado, esas 5 horas de transmisión continua, puxo equipos móviles, puxo cámaras en Bonaval, puxo cámaras no aeroporto de Lavacolla. E aparte, se había intención, que, como decía Manolo, forma parte da hipótese dese retraso para desmobilizar, é verdade que houve unha ameaza de bomba e se retrasou 2 horas. O único que se conseguiu que durante esas 2 horas a transmisión se mantuvera e houbera que darlle contido. O contido daba o Tereixa Navaza lendo textos de Sempre en Galiza, daban os xornalistas da Televisión Española entrevistando, se nos recordo, entrevistar a Xocas, a Xaquín Lourenzo, a Fraguas, é dicir, procuraban encher o tempo de maneira que se falaba máis e máis e máis da obra de Castelao. E arriba, no aeroporto, houve incidentes nos 2 lados. Os máis graves foron abaixo. Arriba tamén houve incidentes porque había unha teima. Por un lado, o aeroporto quedaba... Isto era nunha zona lateral do aeroporto, onde se iba, por así decirlo, baixar o Cadraite, facer, digamos, a recepción e baixar despois a Bonaval. Esta fotografía é tomada da xente que non deixaron entrar. Había fora un grupo de xente, basicamente, polas pancartas, eran movilizados polo Partido Comunista, estaba o secretario deles, Rafael Pillado, Xulio Pérez de la Fuente, estaba Xesús Alonso Montero, pero depois había xente
porque se identifican noutras moitas fotografías, como este home. Este home é un home que era un traballador de Citroën, Andrés Laxi, que depois o coñecino, que era moi galeguista, militante, foi concelleiro do Partido Socialista no Concello de Redondela, e era xente que o único que quería era entrar e estar formando parte da recepción. Na recepción había autoridades, estaba digamos, a Guardia Civil que falaba antes, impedindo, procurando actuar, a indicación tanto aquí como abaixo de entrada era procurar actuar ao que se chamaba daquela a inglesa, no? Con contención. Sabemos que depois non lles resultou, a educación que tiñan non era a desas actuacións. Negociaban con Albor, trataron de negociar, hai fotos tamén de conversa con Albor, e Albor, que era o presidente da Xunta, decía, no, isto non vai comigo, eu aquí non teño autoridade, isto é todo organizado o Parlamento, falen con Rosón. Unha cosa ridícula, estaba tamén García Sabel, que era o delegado do goberno, é dicir que era moi fácil negociar e entrar. Sin embargo, non deixaron entrar, e a única representación popular realmente que había ali no aeroporto de Santiago, aparte de algúns amigos de Castelao, era a xentes de Rianxo. Rianxo levou unha serie de grupos de rapaces, depois vamos ver, vestido con traxe galego, de baile, traxe tradicional galego, perdón, e apenas máis. O resto eran as autoridades, era Tareixa Castelao. Tareixa fora a que realmente, e era que tiña, por así decirlo, a autoridade legal para decidir onde se enterraba. Xa houbera intentos anteriores, pero Tareixa tiña medo porque algunha vez que se fixera algo en Rianxo, os fachas, por exemplo, nunha data simbólica, o 27 de setembro do 75, o mismo día que hubo os últimos fusilamentos do franquismo, inaugurouse o primeiro busto de Castelao en Rianxo, deu un discurso Otero Pedrallo, sei que foi moi emotivo, pero a carga emocional do día era terrible, e ao día seguinte apareceu pintado todo de azul. Entón, ela mantiña moito medo. Entón, propuxeronlle a ir a Santiago e ela pareceulle que era o máis adecuado. E, claro, era algo indiscutible. Se ela o decidía, non quedaba outra que aceptalo. Vou ler ahora esta cousa de Castelao. Este é o avión que traio, chamaba Aragón a nave, o avión que traio os restos de Castelao. A previsión de Cribeiro, e como aparece esta, é contada por Tareixa Navaza, podedes imaginala. Vou na ler a letra pequena. Este é un texto que lle fai Tareixa Navaza ao Xeo Novoneira. E di, e chegamos ao ano 84. Alexandre Cribeiro, do grupo Brais Pinto, é director da Televisión Española en Galicia. E ti e máis eu imos participar na retransmisión da chegada dos restos de Castelao. Fito histórico. Ti tiñas que gravar o poema que Cabanillas escribiu no ano 50 na morte de Daniel. Nos estudios do Obradoiro fixeches 3 rexistros e ti mesmo seleccionaches o segundo. E chegado o día D, cando o avión Aragón sobrevoaba Lavacolla, principiou a soar o himno galego e ti, cunha emoción como en de xamais se che escoitara, cunha voz como xurdida do centro da terra, vas dicindo, vas rezando. Irmán Daniel, na praia de Rianxo caían como vaguas as estrelas. Espallaban teus aires derradeiros, bruantes ventos das andinas serras. Sei que nas cafeterías e bares e fogares deste país, os galegos e as galegas de corazón contiñan a respiración. E máis dunha vagoa apareceu. O camiño que nunca se desanda, o vieiro sin fin, na noite pecha, de que morte morreu a nosa prenda, e dixenlle a verdade crúa, tinguindo unha pinga de sangue cada verba. Morreu do mal dos voces xenerosos, morreu de amor á terra. O poema, a túa voz, o avión na pista, a bandeira do país movido polo vento. Nunca cho dixen, pero chorei, e moito. Estaba na unidade móvil, ao pé de San Domingos de Bonaval, e aos poucos apareceches malí con un texto escrito na man que lín cando se produciu a carga policial, ou para ser políticamente correcta debería dicir no momento do desplazamento da masa manifestante. Castelao, nacionalista galego, era o título do teu traballo. Esta imaxe, efectivamente, outro día puden a ver, e é así como ela conta. Cribeiro concebira así directamente. Chegaba ao avión no horizonte, cando xa aparecía, fundiu a bandeira galega e recitou, e aínda hoxe, eu leí na hora aquí, pero oído, sabedes que Novoneira era un rapsoda asombroso, non? Realmente, é verdad, pasados eses 40 anos,
e esa grabación está agardada e tal, sigue sendo estremecedora, non? O acto, esta un pouco, eu tratei de facelo cronolóxico, esta foto significa un pouco do que se fixo ali, de como foi o día, de como se concebía o día. Vedes que había unha solemnidade que brilaba pola súa ausencia. É dicir, isto pasa, as mesas que se ven nos sitios son desmontables, pero non se monta á vista da xente, ni se fai este cabalete de madeira con pano de veludo, co avión aí posto, e así foi como se produciu a chegada de Castelao. Este era un dos grupos que estaba esperando, que era a xente, por decirlo, era o elemento popular que había ali, que era a xente de Rianxo. E este é outro das cousas importantes. Era un grupo de mariñeiros, eran 8, aquí están varios deles, que era, digamos, do que se concebiu o mellor concebido, que eran os primeiros, despois dos empregados de Iberia, que baixaron. Todo isto vímolo á vista, abrirse a bodega do tal, sacar ali o cadaleito como se podía, é dicir, todo iso que podía estar feito pensando nunha transmisión de televisión máis organizado, non se produciu. Pero isto quizá era o grupo de xente que representaba máis a continuidade popular de Castelao. E esta, digamos, é unha das... Esta representación oficial de esquerda-dereita vedes ao alcalde de Santiago, Xerardo Estévez, Domingo García Sabel, Antonio Rasón, que era o presidente do Parlamento, Albor, unha muller que acompañaba sempre porque estaba delicada de saúde a Tereixa Castelao, que é a seguinte, Xavier Baltar, que é o abogado o albacea da familia, e esta outra muller que é a viuda de Rafael Dieste, e asoma aí a cabeza Valentín Paz Andrade, non? Este por fin ponse o cadaleito e se fai digamos, un acto de recibimento, dunha firma e tal. Conectando co que falaba antes. Albor e máis Rosón non son conscientes cando colocan esta bandeira de que bandeira están colocando. A verdade é que desconocíano por completo. E esta era a bandeira que trouxeran de Bos Aires, unha serie de persoas, que era a bandeira que tiña propia do Consello de Galicia. É dicir, estaba lle dando, sin sabelo, unha certa legitimidade ao Consello de Galicia, ese goberno no exilio. Puxeronla moi solemnemente e foi a bandeira coa que se recibiu tamén o corpo de Castelao. Tereixa firma acta de recepción. Desto hai fotos moi emotivas, porque Tereixa abrázase, lóxicamente. Ela non volveu a ver o seu irmán desde os anos, desde a guerra, desde logo, pero creo que xa levaba un tempo sin poder verlo. E ela realmente era a persona máis emocionada. Aí en segundo plano vedes a Antonio Fraguas ou a Avelino Pousantelo, que este home das gafas de sol. E este era o percorrido que iba a facer o corpo, vedes a terminal de Lavacolla, na parte aquela dali onde estaban, hai unhas valles onde estaba a xente que non deixaban entrar, non houve maneira de que deixaran entrar. E entonces este é o grupo de mariñeiros. E anotei, tardei tempo, pero cando se fixo esta exposición en Rianxo, conseguín, creo que teño aquí, os nomes, porque ten a súa gracia para saber que era realmente unha representación popular. Os mariñeiros, explicou moi pouco Bravo Frieiros. As persoas que trouxeron a Castelao ao lombo, aquí na man e depois ao lombo, e a meteron despois no coche que a trasladou a Bonaval, eran Roxelio Bravo Fachado, o galán, Xoán Cebreiro, o caramuxo, Ricardo Lesende, o legionario, Ricardo Alcalde, o calucho, Baltasar Rodríguez, o velero, Xoaquín Rodríguez de Galván, o coromelo, Ramón Rodríguez Lojo, o pucheiro, e Xosé Ordóñez Alcalde, o sevillano. Eran, digamos, as persoas que trasladaron por primeira vez os restos de Castelao. E é casi o máis emocionante. Depois, eu fixen esta fotografía desde dentro do coche. Tamén para mí foi un momento emocionante porque se escoitou a voz dunha das rapazas dun dos grupos de Rianxo que lle berrou meu bailador, que era unha frase de Castelao, dun dos libros de Castelao. Este Xosé Bravo Frieiro posando ao lado desa foto, por un lado, que vedes aí detrás, que acabamos de ver, e el ali no aeroporto de Lavacolla. El escribiu un texto para o día que fixemos esta exposición e decía: o avión aterra con 2 horas de atraso e para a uns 200 metros dos rianxeiros.
Persoal de Iberia baixa o cadaleito de Castelao do avión e deposítao nunha mesa. Achéganse Tereixa, os presidentes da Xunta do Parlamento, con algúns vellos galeguistas, así como as persoas que van asinar os papéis da chegada. Fora do aeroporto escoítanse gritos. Un rebumbio de xente que quería, pero non deixaban entrar. Entre rabia e ledicia, constátase que o traen cun recibimento feito ás agachadas, discreto, no que o único que relocen son os gritos, os aplausos e as flores ofrecidas con ardor polos meniños, homes e mulleres de Rianxo, que formando unha longa fila, víamolo pasar impotentes e doídos ao tempo que lle pedíamos perdón por non ter podido axudalo antes da súa morte. Portaban o cadaleito desde o avión até o coche fúnebre os ombros de 8 mariñeiros, ombros que lle transmitían a primeira calor e benvida da terra que veu nacer do seu Rianxo. Ali estaban tamén as agrupacións de baile do As do Mar a cargo de Rosario Rial e Nova Semente. E estábamos, como non, o patrón maior da Cofradía de Rianxo e o seu cabido e a Corporación Municipal. Nisto, un raparigo corre, métese por entre as pernas dun policía e abraza o féretro de Castelao. Era Manolo, fillo de Charo, era o abrazo de Rianxo. Pechado o portón do coche fúnebre e iniciada a súa marcha cara a San Domingos de Bonaval, nós iniciámola cara ao noso Rianxo sen ningún tipo de reproche. A ceremonia de Bonaval non era nosa. A decisión dos de Rianxo era que eles non baixaban a Bonaval en protesta por esa situación. Hai algunha anécdota que depois, ao final de todo, podo contar de como ese autobús marcha e ten un pequeno detalle curioso que para ali en Santiago. Hai algunha xente, esta xente está en Bonaval, isto xa en Bonaval ao lado do edificio do museo. Esta xente, hai algunha xente de Rianxo, que a pesar de que a vontade esta muller maior, por exemplo, de Rianxo. E aquí está, por así dicirlo, o que contaba Manolo. Os balados de tal. E a previsión, de aquí no lateral este, aquí estaba o museo, perdón, o Centro de Arte Contemporáneo, se vos dades conta. A previsión era que baixaba todo por alá e depois subía por aquí. Esa era a previsión e, de feito, varios vehículos subiron, non sei se ahora se ve. E aquí empezou xa o control policial, tan en orden e non en orden absoluto, non? E ao fondo estaban as autoridades. A foto ten moito de época, non? Ten moito de época porque, por exemplo, unha das características que chama a atención nesta foto, aí vela máis grande, pero si se poderá ver máis en detalle, que hai dúas mulleres. Porque non apenas había diputadas, non había mulleres na vida política pública e estamos no 84. Realmente, o cambio que se dá é importante. É unha reflexión colateral, pero eu creo que hai que facela, non? Tan personaxes que despois resultaron ser uns corruptos absolutos, como está aí na primeira páxina Xerardo Conde Roa, con unha sonrisa socarrona, pero bueno, está incluso que foi presidente estaba alcalde do Carballiño, creo que este, da esquerda de todo, dali de todo, de traxe blanco, de Marnotes, está o que foi depois presidente da Xunta, Emilio Pérez Touriños, hai periodistas conocidos, está aí arriba Manolo Rivas. E como vedes, hai coches que entran por aquí. Na parte da lá é onde realmente está concentrada a maior parte dos manifestantes, pero tamén no lado de aquí, non? Pero digamos que as cargas se producen hacia lá, non? Aí é cando se empeza xa a intuir que van a facer un cambio, porque tal como se estaban colocando a policía, e entón é cando vedes que entra por este lateral, que falábamos antes, o corpo, paran o coche para sacar o cadaleito, non? E aquí xa é os inicios casi inminentes da carga. Aí está, podes ver a Bautista Álvarez, que foi bastante apaleado aquel día. Ali arriba vexo, por exemplo, entre outros, o escritor Manuel Forcadela. Cando fixemos en Pontevedra, moita xente viña, recoñecíase. Non sei se estás ti en algunha foto, pero habría que mirar con lupa, non? En esta foto se ven as cargas, vedes aí unhas porras, aí están apaleando aí alguén tamén. Hai algúns detidos nese momento. E a gran carga prodúcese abaixo e tiran hacia arriba, a xente escapa pola rúa de San Pedro. E todo eso se producía mentras baixaban o corpo de Castelao. Unha reflexión nestas veces que se fixo exposición fixemos foi que esa idea de que a intención dos manifestantes era, bueno, chegou a decirse que a intención de unha parte dos manifestantes era secuestrar o cadaleito. Eu recordo que iso, cando mo dixo ali unha persoa,
E dixome, pero eso parece pouco creíble. Sí, estou convencido, había un comando, chamaban Comando Noroeste, eu sei eso que foi así. Eu poñame escéptico e un momento, pero como secuestrar? Como van a secuestrar en cada leito con esa masa de policía? Secuestralo para que? Bueno, secuestralo era collelo e telo un minuto na man. E bueno, non secuestro, pero bueno. Pero, aparte de que me parece falso, eu creo que, porque tamén o viviu Manolo, e iso é real, cando entra o corpo e cando finalmente aparece a hombros e vai entrar na igrexa, aparte dos berros que se diron, tamén había un silencio, realmente, o respecto a unha ceremonia, había unha indignación política por quen traía repatriaba eses restos e polo que pasaba ali na represión da xornada. E tuvo repercusión despois, sabedes que da transmisión de Tareixa Navaza costoulle a Cribeiro o posto, a Tareixa Navaza a marxinación, e na prensa se dixeron cousas tan absurdas como que outro día facía a crónica Tareixa Navaza nun suplemento do diario Nós, e estaba moi ben contado, contaba todos os detalles, como decía, pero a quen se lle conte, como non cortaron aquela transmisión, e a quen se lle ocurre poñerlo na televisión e seguir, decir, a repercusión que tuvo, que quería ser minoritaria, ao final acabou sendo moito maior do que era. Pero realmente o respeto que había ao corpo de Castelao produciuse, porque depois tamén hubo momentos de silencio. Cando sube, finalmente, aquí desordenaronse nas fotos, depois veremos aí unha foto do momento en que entra, tócase o himno galego, a banda, a Coral Polifónica de Pontevedra canta o himno galego fora, e canta tamén, despois dentro, un espiritual negro, é dicir, escolleran esa banda sonora. Dentro había apenas, non sei, había 150, 200 persoas, e hai que comentar un detalle, non vamos a señalar a ninguén dos que están aquí, dos elementos de pompa, por así dicirlo, de respeto que podía haber na xornada esta, estaba a presencia da Policía Municipal vestida de gala de Santiago. Cando entraban os restos de Castelao, cada leite de Castelao, escoitouse unha voz, que me estaban entrando na igrexa, escoitouse unha voz que dixo, violador, quedamos todos sin saber o que era. Depois podemos sabelo. Un destas 6 persoas, non sei cal, non vou a señalar, porque sei, por exemplo, que este está en primeira fila, acabou sendo xefe da Policía Municipal. Este non foi. Estaba condenado en firme, polo xulgado, pola Audiencia Provincial, por abusos, se foi violación ou non, a unha persoa no calabozo do Concello de Santiago. Levaban xa varias protestas en aquel momento da Asociación Galega da Muller nos plenos exixindo que finalmente se retirara. E iso, a xente que andaba por ali sabía que era un deles. É dicir, non tuveran nin o cuidado, é dicir, había a pompa de que foran a policía a recibilo, pero non había ni siquiera o cuidado de evitar esa miseria, non? É unha das múltiples anécdotas que ten o día, non? A misa ten tamén, vedes ao fondo ali a Coral Polifónica de Pontevedra, unha parte dela que fundara Castelao, e ese é o simbolismo tamén desa presenza. Non aceptaron que adira a persoa que está á esquerda de todo, que é Torres Queiruga, o teólogo galeguista. Pero, bueno, deuna este outro crego, que era o crego de Rianxo, diron en galego, non houve maior tal, vedes que está Tereixa, e o que está medio axoenllado era iba a dicir o nefando, vamos a deixalo así, o Rouco Varela, o que foi cardenal, que estaba nomeado, pero non tomara posesión. Tomou posesión xusto o día seguinte da tal. E o máis digno desa ceremonia de Bonaval, a parte non religiosa, por así decirlo, a parte civil, de don Ramón Martínez López, que era, non sei se naquele momento ou inmediatamente despois, presidente do Partido Galeguista, e leu varios anacos do discurso da Alba de Gloria. Este é o momento final xa é un Baltar tamén, o arquitecto Baltar, o que deseñou o sartego de pedra que para algúns non lle gusta nada, din que casi como un arcón frigorífico, pero aí foi onde se colocou os restos. Está Baltar, que está detrás de Tereixa, que está abrazado a cada leito. Está Baltar, que fixo un simbolismo parecido ao que se fixera en Argentina. En Argentina, a Castelao levaran de Galicia, viñeran a recoller e me parece que era Perfecto López,
levaron unha caixiña con terra das 4 provincias galegas para que estuveran acompañando a Castelao. E aquí levaban tamén unha caixiña de madeira con terra de Rianxo. E aquí é o que fai a ceremonia, Rouco Varela, foi o que fai ese tal. Este é o paisaxe despois da batalla, foi como quedaron as rúas de tal, ao fondo xa había un autobús antidisturbios, hubo cargas tamén no casco vello, e posteriormente hubo unha manifestación polo casco vello, dos que non poderán estar arriba, que desemboca no Toural. Eso foi a xornada, eso foi o día. O día tuvo moitos momentos previos. Como decía antes Manolo, unha semana antes unha manifestación en Santiago, uns meses antes pasara tamén algo tremendo, no ano 83, prohibirase en Pontevedra inaugurar un monumento a Castelao e, sin embargo, se fixo en inauguración sin estatua. A estatua que hai de Buciños en Pontevedra, que está no sitio original, inaugurouse sin estar a estatua, por unha prohibición absurda do alcalde da UCD. Corrixo ahora, que as datas bailan cos anos, a Manolo, pero é real o que dixo. A prohibición de entrar a manifestación do 25 de xulio en Compostela celebrarase con normalidade no ano 78 e 79, sin ningún problema. E a primeira prohibición é no ano 80. A segunda no 81, é dicir, é no 80, antes do golpe militar de Tejero. No 81, e no 82 e no 83, que é onde hai a carga máis forte. Os 3 primeiros gobernos ainda era o CD. Pero tamén, estando Felipe González, se proíbe no 83. Pero este 84 era moi duro prohibila, porque isto era o 28 de xuño e a decisión que fixera naquele momento que convocaba a manifestación era facer unha gran homenaxe a Castelao. Colocouse ao Lavadelo Ver un gran retrato de Castelao dibuixado e encheuse as escaleiras da parte de arriba da Quintana de Carabeis. Foi unha xornada, en certo sentido, de desagravio ao que fora un enterro políticamente vergonzoso e solo salvado, porque eu teño reflexiones estes días, é dicir, se non hai esa manifestación, se non hai esa retransmisión promovida por unha persona como Cribeiro e transmitida por Teresa Navaza, decía antes que Teresa Navaza se dixo que deses textos que escribiras se dedicara a ler textos terroristas, textos que ela dixo, pero eu sempre en Galicia, porque ela, ademais, levaro sempre en Galicia con ela, porque supoñía que iba a ter que falar algo, pero que despois acabou lendo de todo o que podía expurgar, o que iba saindo, porque realmente tuvo que estar horas transmitindo aquel acto. Ela contou moi ben toda esta cuestión. E escollín para rematar a charla tamén dúas fotos. Este Castelao no exilio. Está dirixindo un discurso no enterro dun diputado socialista furibundamente españolista, creo que era Manuel Cordeiro, que era moi enemigo dele. E, sin embargo, como demócrata profundo que era Castelao, el foi asistiu ali e fixo o discurso, non deixaba de ser outro exiliado, outro castigado pola dictadura. É dicir, unha actitude moi diferente de recoñecemento político ao que el despois tuvo. Isto é o que quería dicir para hoxe. Rematei porque a mañán, buscando estas fotos e montando isto, vin un dibuixinho de Castelao que ten a actualidade e nos leva un pouquiño tampouco a non dramatizar, pero tamén nos trae a actualidade de Castelao, dun dibuixo de Castelao dos anos 40 que vale moito para a celebración que vai haber ahora do Día das Letras Galegas, que é este dibuixinho de cantadeiras que además é un dibuixo ben fermoso e que nos pode valer para pechar este acto. Nada máis. Gracias. Bueno, se queredes preguntar algo ou opinar, estamos. Sí, a anécdota do autobús é moi simpática, porque a contou o fillo dun que é xornalista, que é o fillo dun que foi alcalde de Rianxo despois, Piñeiro, me parece que se chamaba. O xornalista de Nós Diario, Xesús Manuel Piñeiro, daquela un neno de 11 anos, ese día tiña 11 anos, lembraba en 2014 a xornada.
Ahora que leo en unha parte do texto de Piñeiro. Unha vez que o cadaleito de Castelao estivo no coche fúnebre, volvemos aos autobuses, ateigados e en silencio. En silencio algo extraordinario na xente da costa, e el. Pasando a Ponte da Rocha, alguén combinou ao condutor: «Para aí, hostia, para aí!» Parou. Recordo que baixaron dous mozos e foi todos amontoarnos contra o lado do estribor do autobús para mirar. Achegáronse a unha parede e puxeron en letras grande: «Castelao é noso, cabróns». Todos arrancamos a aplaudir ata reventar as mans. É a anécdota deste home, que é moi significativa día, porque non deixa de ser un neno de 11 anos que, como pasaba, decir, o coñecemento de Castelao, eu o día que inauguráramos, tiña aquí tamén anotado, leína ali, a leía, ainda que a tiña memorizada, é dicir, cando vivimos aquí moita xente que por edade vaime dar a razón, seguro, en isto. Castelao era moi mítico porque o conocíamos sempre en Galiza, e o sempre en Galiza era difícil de ler sin formación histórica, porque, ao fin e ao cabo, é un relato que ten unha parte, como di Manuel, un libro feito, 4 libros, por así decirlo, que ele vai montando a partir de que se exilia. Entón, hai textos literarios, hai textos políticos, hai textos programáticos, pero hai textos tamén de narración histórica que obriga a saber os avatares da política republicana. E, bueno, neses anos, que ibas a saber, non? Tiñas unha edad, eu tiña 17 anos, ti terías 19, 20, xente máis maior, pero non había educación política, ni información política, ni a figura de Castelao estaba presente. Sin embargo, había textos de Castelao, do sempre en Galicia, que eu recordo de memorizar, non recordo estar con tal. Entón, era un texto que moitos vai vos resonar e que é aquel de: prohibíchedes o galego nas escolas para producir no espírito dos nosos rapaces un complexo de inferioridade, facéndolles creer que falar galego era falar mal e que falar castelán era falar ben. Expulsáchedes do galego das irexas, facendo que os representantes de Cristo explicaran o Evanxeo no idioma oficial, que o povo non falaba nin comprendía ben. Refugáchedes o galego ante os tribunais de xustiza e chegáchedes a castelanizar bárbaramente as toponimias galegas. E de que vos valeu? Porque dispois de máis de 4 séculos de política asimilista, exercida con toda a riqueza de astucias e violencias, o noso idioma está vivo, só despois uns imperialistas fracasados. Este era casi como unha cousa que che quedaba na cabeza, pero que tiña contido, é dicir, non era simplemente, expoñía unha historia moi sintética, porque esa capacidade de... Creo que este tipo de textos eran os textos que Castelao elaboraba seguramente para os mítines, este tipo de cousas comprensibles e ao mesmo tempo con unha carga política e didáctica enorme, non? Por iso aprendíamonos realmente memorizar. Eu recordo este que tiña realmente memorizado, non? Naqueles anos, porque dabache argumentos do que fora o percorrido da lingua e da degradación do seu uso nos anos nos que era un motor e sigue sendo un motor de achegar a xente as ideas do nacionalismo, non? E ese contraste entre que o gran elaborador do pensamento, un dos grandes elaboradores do pensamento nacionalista no século XX, Castelao, si todos estes acontecementos, é dicir, eu creo que a idea era enterralo no esquecemento, é dicir, se non hai este empeño, un empeño que se reanuda cada vez que hai un aniversario, e despois hubo moitas iniciativas, pero se non hai ese empeño, Castelao sería esquecido. É difícil porque ten obra gráfica, porque ten obra pictórica, porque, é dicir, e esa obra pictórica ten carga tamén social e política que é moi difícil de ocultar, pero realmente non é unha persoa que sea do gusto as cartas famosas, é dicir, porque estos son os libros, pero as cartas nas que se manifestaba cos amigos de outra maneira son realmente duras. En honor á verdade, hai que decir, nós publicámolas nun volumen que se chama As Cartas de América, e en honor á verdade hai que decir que quen nos facilitou as cartas, contra o pesar de Ramón Piñeiro, que non lle interesaba nada estas cartas saíran fora do Paco del Río, foi no dime, está estas cartas, podedes usalas, e nos publicámolas, depois acabáronse publicando prácticamente todos os textos, pero a sorte de Castelao coa censura e pouco unha charla foi realmente difícil. O Sempre en Galicia permaneceu oculto moitos tempo. Os dibuxos de guerra, Galaxia, que publica todo, tardou moitos anos en atreverse, porque realmente o problema era o atrevemento a publicarse. Tanto era o medo político, que no ano
87, fixérase un documental en Buenos Aires, sí, en Argentina, por un director, Jorge Prelorán, que levara incluso un Óscar como documentalista, é dicir, era un documentalista de prestigio. Fixéralle o guión Antonio Pérez Prado. E era un documental que está por aí circulando, non sei se se ve en YouTube, pero é posible que sí, son casi 2 horas que fai un recorrido político da figura de Castelao. E unha das recursos sonoros que utilizou este Prelorán con Pérez Prado era que cada vez que se falaba de Alfonso XIII, da monarquía, poñía de banda sonora un pasodoble acelerado, o sea, unha cosa burlesca, non? E botaba as mans á cabeza gracias a ver, se levamos isto é un suicidio, se isto non o podemos levar. E, efectivamente, permaneceu censurado, sin poder emitirse, e cando por fin emitiu a TVG, quixo cortarlle 30 minutos. Non recordo que informáramos desto, ao final non o emitiron en aquel tempo, depois finalmente acabouse emitindo, un documento histórico. Estaban falando do ano entrados aos 90, non estamos falando dos anos inmediatos da transición, estamos falando de entrados aos 90, non? É dicir, que a incomodidade que produce Castelao, ben por republicano, por antimonárquico e, por suposto, por nacionalista, permanece no tempo e realmente sigue sendo unha gran ferramenta de popularización das ideas salvando, lógicamente, as distancias. Morreu aí 75 anos, que é o que este ano celebramos, non? Que máis? Eu só engadir que eu si estive no aeroporto na pista de Vigo, estaba Ernesto Corcheiro, Rosa Quintas, mi irmá miña e o sobrino. Como conseguimos pasar? Pois dicindo que éramos da Rianxa. Viñamos descolgados do autobús. Non hubo máis problema e non pasando un, excepto cando chegou Ernesto Corcheiro. Ernesto Corcheiro non me deixaba pasar. Non sei por qué, porque era un home maior. Todos estamos e todas conocíamos. Hasta que Rosa Quintas tuvo a idea de dicir como van deixar a meu pai fora. E a maneira de aturamos ali un montón de tempo. Estaba a xente da Rianxo, as autoridades debían de estar nunha sala. Estaban na sala. Entón, tivemos tempo de falar coa xente. Eu, personalmente, lembro un primo, un señor xa con edade, que me enseñou unha cicatriz nunha man e dixo, isto foi o único que Castelao fixo como médico. Era rapaz, conteime, e el logo xa un home maior do Partido Galeguista e de aspecto, creo recordar, moi parecido a Xocas, alto, moi delgado, que me fixo contóme algo que me quedei moi sorprendida. Castelao era un home tremendamente religioso, moito, tanto que hubo algunha misa na que non sei por que alguén do Partido eu personalmente fui sorprendida porque ademais a María que o dixo eu sabía que non estaba mentindo. Logo chegou, non apareceu con as fotos, pero si no vídeo si aparecemos e máis a mí éramos Partido Popular, xa que estamos colaborando e nos chegaron. Iso é o que recordo, a espera, a emoción de Ernesto Corcheiro cando se formou o presidente mismo da pista e foi un día, sinceramente, eu lamento por os meus compañeros que estaban fora aos palos, pero levando un rapaz e unha persoa maior, dixemos, que querían estar, temos que entrar ao que fora. A emoción deste home, o que tanto dixe, chegará a resto. Ahora, dixeche eso da religiosidade, é posible que fora así, tamén eso debe evolucionar moito no caso de Castelao, porque hai un dibuixo está exposto estes días en Santiago, nunha exposición que vale a pena ir a ver, que chamase Ollos de Vidro, non unha exposición sobre Castelao, toma a idea de Castelao, pero unha exposición así como da historia do século XX, política, social, é moi interesante. E hai un dibuixo de Castelao que ten unha historia que ten relación con isto. Son dous cegos, sabes que ele tiña esa sensibilidade especial polos cegos, porque ele quedaba cego tamén, non? E son uns cegos e uns esmolantes á porta dunha igrexa. E se ve está na porta da igrexa, se ve a porta da igrexa, se ve unha luz ao fondo,
e o título que lle puxo Castelao é A verdade está fora. Cando estuvo exposta en Santiago esa tal, ele estaba, me parece que iba, non sei se, ahora podo que minta, estaba con este obispo Lago, que era galeguista, que era de Tui, non sei se era con ele. Bueno, eu sei que estaba paseando, e o obispo pasa por ali e dixo, pero isto, como, pois isto, como, claro, era completamente de outra maneira de ver a religión, non? Entón Castelao sacou a pluma e dixo, non te preocupes, borrou esta fora, quedou a verdade. Así, a interpretación quedaba aberta, non rompía o tal, pero evitábase ese conflito. É dicir, que era unha religiosidade posiblemente de outra caste, desde logo a preocupación del polos pobres da terra, por así decirlo, era manifesta. Non era un home, non o podemos colocar, ainda que depois da viaxe a Rusia que fai a Unión Soviética nos anos 30 vai cambiando a visión, sobre todo cambia a visión respecto á dereita a guerra é definitiva. É dicir, que hai unha evolución tamén dese pensamento, pero bueno, eu non son especialista en eso, pero sei que eso se produce, non? Pero tampouco mentía ese home, seguramente, porque eso era real, non? Sí, mira, falabades hai un momento, non, do esquecemento, da ocultación da figura de Castelao, non, que non era casual, evidentemente, había que ocultar o seu pensamento especialmente político. Pero non sei que pensades de que agora mesmo esa estrategia de ocultación foi sustituída pola de usurpación da súa figura. Eu estaba pensando agora mesmo nesta verdadeira aberración que se chaman medallas Castelao. Non? Entón, que opinades? Porque hai un proceso de esquecemento, non o consiguen, afortunadamente, e agora algúns temos a sensación de que a figura de Castelao agora mesmo volve estar secuestrada, non? É utilizada, pois eso. Estaba pensando agora mesmo en esos actos tan, ás veces, tal como é medalla Castelao, non? Pensando en alguén a que lle puxeron, non? Non sei que opinades desa realidade. Solo dicir unha cousa, non podemos caer nesa trampa que Castelao é de todos. Claro. Eso é a gran trampa, pero con moitas cousas nos queren facer con eso. Aquí o problema parece que é cando hai un conflito que é un conflito de todos. Castelao non é de todos. En base ao seu pensamento ideolóxico. Será dos que compartimos o seu pensamento ideolóxico. Os que non o comparten non poden ser de Castelao. Ahora, eu coincido contigo. Que pasa? Vamos ver, a Martí tamén lle fixeron unha estatua en Miami, non? Quer dicir que o poder sabe actuar moi ben, xa non é un problema con Castelao, sabe actuar moi ben cos libertadores, cos progresistas da humanidade, para manipulalos, para purles estatuas, pero para que nunca se consiga pero nunca promocionar o seu pensamento político ou hasta artístico, porque o que dicíamos, nin potencian o seu pensamento artístico nas estampas da guerra, por exemplo. Ahora, claro, a trampa esa que está moi influenciada no noso mundo, de que todos somos iguales, todos defendemos o mesmo, eso é o que nos colocan constantemente, moitos factores. A miña forma Sí, eu ia dizer o mesmo respecto á frase. A frase é esa, e eu esa vine dicindo, bueno, Castelao é de todo. Bueno, vamos a ver, sí. Si fora presidente de Galicia, era o presidente de todos os galegos, pero eso non quere dicir que non haxa unha coincidencia. Pero eso de todos sempre ten esa manipulación. Eu me acordo que cando foi a crisis de 2008, que foi cando máis se popularizou esa cousa, decíase, é que no fondo todos somos uns responsables. Claro, se todos somos responsables, non hai ninguén responsable. É unha maneira de zafar das cousas, non? E no caso de Castelao é verdad que se usa moito ese mecanismo, pero é un mecanismo que, claro, non resiste, non é que non resiste ni siquiera un análisis, é dicir, 4 imaxes borran eso como vento, non? E xa non digo polos dibuxos máis duros, puxen ese dibuxo porque era o que tiña a man, pero sabemos que hai os dibuxos de Atila en Galicia ou de Galicia Mártir, non son os dibuxos da denuncia do crimen. Entón, claro, se tú asumes que, é dicir, porque se podía asumir desde unha posición democrática, incluso de dereita, se podía asumir ese discurso. Non se asume pola herdanza profunda que deixou o franquismo. Podías asumir o pensamento democrático, que non se asume ni sequera o pensamento democrático de Castelao, xa non o nacionalista, non? O sea que
É verdad que o gran truco, sempre hai trucos en estas cousas, non? Si todos somos de todos, ninguén é de nadie, non hai distinción de ningún. A decir, era o que decía Castelao. Si todos somos, como decía, era aquela frase de... si todo o mundo fora igual, pues entonces as eleccións deberían facelas por sorteo. Sí, pues que ao final hai que acudir ao poema de Celso Emilio e se de olla me irmá honrado. Sí, por suposto, claro. E nós, non? No, eu aclarar unha cuestión do secuestro do Cadaleito. Vamos ver. Previamente a esa concentración hai unha reunión na praza do tren de Santiago con representantes de todo o nacionalismo. Eu concretamente me encargo desa reunión e a nosa consigna efectivamente é defender e criticar a traída, aproximarnos ao coche e a Cadaleito de Castelao, pero en ningún momento secuestralo, que non ten ningún sentido. Iso está ben explicado. Ora, que na mente das persoas cada un teña o seu pensamento individual, pero orgánicamente naide pensaba secuestrar o Cadaleito de Castelao. Isto era un empeño de Baltar, de Xavier Baltar, decíamos, ninguén lle facía especial daballe, pero eu insistía, pero onde? Sí, seino porque tal, porque hasta lle daba ese nome, Comando Noroeste, pero cando insistía, pero se secuestrou un cadáver no medio de 3.000 persoas. Daquela estaba moi en boga, porque había dous elementos, así que nos anos 80 houve secuestros de símbolos en América, por exemplo, a espada de Bolívar, ou creo que fora tamén, o que si fora secuestrado, pero estando nun cementerio, fora, me crece que o corpo de Eva Perón. Pero iso era unha situación que carecía completamente de verosimilitude. Como podía estar na imaginación de alguén, pero a imaginación é libre, pero desde logo non é realista, non? Bueno, máis preguntas ou opinións, aparte de preguntar, opinade. Mira unha cousa, que ele funda o coro en Pontevedra, un coro, entón que relación tiña ca música? Bueno, el debía ter un gusto especial, porque funda a Coral Polifónica. Naquel momento, eles, desde o galeguismo, e hai un artigo moi bonito de Bóveda, promoven moito tipo de actividades relacionadas coa proxección da cultura galega, entre elas formaba parte o canto. Entre os que forman parte da Coral Polifónica está tamén Bóveda. De feito, unha vez eu entrevistara a Amalia, a muller de Bóveda, e dímela, teño aquí un disco, daquela se gravaban as famosas maquetas, non é como hoxe, non? Entón facían, pero había unha grabación, hai unha grabación por cada cara, e en unha delas dixenlle, coño, pero aquí non a podes oír apenas, e dixe, se me deixes o disco, vou a unha emisora en Vigo e gravo sencillo. E efectivamente, dixo o disco, eu gravei nunha cinta, agora non o teño aquí no ordenado, se non podíamos oílo, porque o bonito é que o solo, hai un momento desa canción, a canción popular, o solo fai no Bóveda, é a única grabación da voz de Bóveda que se garda. E a Coral Polifónica sabedes que se mantén viva cos anos, non? É dicir, eran propostas como despois foron os outros anos do asociacionismo cultural. Naquele momento eles promovían moito este tipo de iniciativas. É dicir, realmente o Partido Galeguista era un partido que tiña, lóxicamente, un fondo de carácter político, pero que tiña acompañado dunha gran reivindicación da cultura galega e de todo tipo de manifestacións relativas a ese. E non sei cal era o seu gusto, imagínome que sería o gusto, por iso digo que el foi, antes de escribir, cando abríamos a exposición de Pontevedra, había todo un panel que describía as cousas as que se dedicou a Castelao. Esa era outra delas, non? Tamén participou en cortos de cine. Ahora van a recuperar un corto que se chama Miss Ledia, no que Castelao aparece, hai varias imaxes dele, aparece incluso con unha pistola nunha das imaxes do que sucede ali, e creo que lle van facer ahora unha proxección dese filme de Miss Ledia, e o que vai poñer a música en directo, que vai interpretar este rapaz, Mondra,
pero non sei que día o van facer en Santiago, pero dice que topas Castelao por moitos sitios. Por eso é tan difícil asimilalo, porque todos esos emprendamentos, como por exemplo o seu emprendemento, a súa decisión de escribir en galego, non son decisións banais e tomadas así, é dicir, desde logo non por un interés económico, non? Son decisións cabales de recuperación dunha lingua, sabendo que era unha columna vertebral do carácter nacional galego, non? A verdade que esa expresión de que de todos nós aspiramos, que en nacionalista aspira a que sexa de todos no sentido de que se asimile o seu pensamento, pero non de todos para que todos voten a tal ou cual opción, sino de todos no sentido de asimilar un pensamento sobre os dereitos de un país a decidir o seu destino, que podía ser a esencia do que pode ser un pensamento nacionalista ao fin e ao cabo sobre que pensamento efectivamente que se pode universalizar e que de feito aspiramos todos a que se universalice, non? De que os povos teñan dereito a decidir o seu futuro, non? Sí. Eu creo que o Partido Galeguista, igual que o nacionalismo actual, teñen unha preocupación brutal e teñen o que facer todos. Vamos ver. Eu non son historiador, moita xente que está aquí tampouco, nin economistas, nin etnógrafos. Sin embargo, temos a obriga, como tuveron eles, de aprender a historia do país, ou parte da historia do país, parte da historia da economía, parte da historia da cultura, para ter valores propios e ao mesmo tempo poderlo transmitir aos demais. E iso foi o que fixo o Partido Galeguista e o que fixo o nacionalismo cando era ilegal a través de todas as asociacións culturais. É unha cousa, entón, non hai nacionalismo ou non pode haber nacionalismo se non hai historia e se non hai cultura. Eso é clave. Ningún militante do bloque vai ser un nacionalista completo se non coñece algo da nosa historia, da nosa cultura ou da nosa etnografía, non? Entón é unha cousa que estamos creando todos, en conxunto, que estamos... Sí. Menos mal que hoxe eu creo que hai algo máis de especialistas que había naquela época, non? Sí, bueno, por as circunstancias, sí. Pero... Cambiaron moitas cousas. Claro. Tamén é verdad que é certo, aquí, por exemplo, a Asociación Cultural, a histórica de aquí a Avantar, non? A Asociación Histórica. Pero eu conocía máis a Asociación Cultural de Vigo e depois a Ouriense. Pero respecto a aquel tempo tamén se perderon prexuicios, é dicir, non respecto de Castelao, digo respecto do noso, sobre a música e sobre o que chamaban daquela baile regional, é dicir, sobre o folclore galego, había prexuicios porque por así decirlo, o manipular o franquismo, aquelas ideas dos coros e danzas, aquela cousa do traxe galego asociado ao conservador. E entón, por aí non se entrou. E a proba destes últimos anos da música tradicional é de que eso mudou tamén. É dicir, que todos eses son realmente carros que non hai que deixar de cabalgar, porque son fundamentales. É dicir, toca a cousas moi íntimas. Por iso a celebración deste ano é tan importante, ten tanto arraigo, porque por primeira vez a un elemento colectivo que se dedica ao Día das Letras Galegas. Dentro dos defectos que teña o Día das Letras Galegas, de ter sido concebido con moi boa idea no franquismo para intentar abrir unha fenda de luz naquela oscuridade, a de hoxe, non? E tardouse anos, pero bueno, está moi ben que se fixera, igual que a mí estaba moi ben aquela iniciativa que non triunfou, non vai triunfar, pero recordo que promoveran no seu día Manolo Rivas e alguna outra xente de Xurxo Souto, supoño que andaría tamén polo medio, de promover a dedicarlle o Día das Letras Galegas a Pucho Boedo, non? Sí. Porque tiña esa idea de popularizar a música galega. Prexuicios sempre hai, porque, por exemplo, e hai que reconocerlo, que todos os tuvemos, vinculados á realidade política. Este poema que despertou esta emoción que sigue despertando, se vedes algún día esa filmación da chegada dos restos de Castelao de Ramón Cabanillas, está grabado por Juan Pardo.
Hai un LP de Juan Pardo que se chama Miña nai dos dous mares, que está basado unha gran parte das grabacións en textos de Cabanillas. Co sistema de produción musical e de tal de un artista pop, por así decirlo, non? E, sin embargo, é o que pasa sempre. É dicir, unha cousa tan potente como un poema de Cabanillas mantén esa forza, cante a quen a cante, realmente, ten tanta potencia. E eu recordo que se polemizara moito naquelas anos, porque un dos que promoveu, son as paradoxas da vida, non? É dicir, o que promovía ese disco era un personaxe galego, se chamaba periodista, Antonio D. Olano, D. Olano, si sería Domínguez, Antonio Olano. Este realmente era un tipo franquista, era un tipo de dereitas completas. Sin embargo, promovía ese disco, e produciu ese disco, e chegaran a dicir, bueno, o himno galego, había que sustituir o himno galego polo MP de Cabanillas. Claro, se ocasionara un rebumbe, todos nos parecera unha abominación. Pero o curioso do chollo é que, sendo o himno galego de Pondal extraordinario, en moitas, é dicir, desde o punto de vista incluso poético, o MP de Cabanillas era un himno casi revolucionario. E era curioso, e cantaba Juan Pardo nesa, e musicábao, non? Claro, pero iso responde tamén á dinámica política das épocas. Pero eu creo que en ese aspecto tamén se aprendeu moito, e hoxe eu creo que se perderon, por sorte, moitos deses prexuicios, se integra todo no que se considera realmente arrastre da xente, de conexión coa xente. Porque, ao fin e ao cabo, se temos aquí unha media de idade madura, e se falamos de determinadas cousas, non podemos falar da mesma maneira, porque entre nós podemos entendernos, non? Pero se nos demos que dirixir a outra persona, para contarlo, temos que contarlo con unha didáctica, con unha maneira de explicarlo, que no caso de Castelao é fácil, porque Castelao, eu collín aquí uns dibuxos, pero se collemos dibuxos de Castelao, con unha dúcia de dibuxos de Castelao, contamos tantas cousas, podemos contar unha situación hasta económica. Antes estábamos falando aí fora de como se fumaba antes, como se empezaba a fumar os rapaces casi de cativos. Veu a miña cabeza que contaba con Andrés, dicía, coño, había un dibuixo de Castelao que é moi famoso, dibuxos humorísticos, decía, dous nenos, falando, anda, dame unha calada, dame un pitillo, e por conto estaba fumando, e en que seña de chocolate, que era un pouco como se empezaba a fumar naqueles anos, non? Castelao ten desas historias tremendas, non? Dibuxos, ademais, ahora se me ocurren, pero que tú con 20 dibuxos de Castelao armas unha conferencia interesantísima e amena, non? Interesantísima pode ser moitas cousas, pero sobre todo amena, non? Por iso digo que Castelao é inasequible, como decía, non sei quen era, que decía que era inasequible a calquer soplete, é dicir, que non desaparece, é moi fácil engadala, sin mitificalo, pero ten a mesma forza que, por exemplo, os cubanos José Martí, non? Que é un poeta extraordinario, e ao mesmo tempo é un líder político, ao mesmo tempo é un escritor fantástico, é un periodista magnífico, é dicir, xuntou moitas facetas e non son asimilables por quen quera atacar ao nacionalismo cubano, ao desexo de decidir por sí mismo o seu futuro, non? Castelao pasa algo parecido. Mira, darvos as gracias pola colaboración. Bueno, moi ben. veña, moitas gracias. Vale.